Estamos en Monte de Ramo, un dos mosteiros máis importantes da Ribeira Sacra. E aquí onde aparece o nombre Ribeira Sacrata, que quere dicir Robledal Sagado. Hai que pensar que quizáis o viño é unha das cousas máis importantes, pero Ribeira Sacra non son só bancales e viño. O fundamental quizáis sea todo o románico que temos na zona e outras maravillas que temos en todo o territorio. Invito-vos a todos a conocer o noso concello, que forma parte do gran conxunto que temos, que é a Ribeira Sacra, da cual estamos moi orgullosos de pertenecer tamén.